María José. Bueno, en primeiro lugar, como coordinadora da Oficina de Igualdade de Xénero e delegada do Reitor para a Igualdade, quero agradecer o traballo das compañeiras da Universidade de Vigo e, sobre todo, da Universidade da Coruña, que é a que leva o grueso do traballo destas xornadas de sumisión química que xa van pola cuarta edición. Por tanto, o meu sincero agradecemento a Cristina, a Yolanda, a Mar, a María José, agora a Eva. Resalto o que tamén dicía Cristina, de que traballamos en rede, e iso nótase. Ben, son unhas xornadas nas que colaboramos as tres universidades do sistema universitario galego, facendo efectiva unha medida do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, a 1.9, na que se trata de promover accións formativas nos centros educativos contra a violencia sexual. Como dicía a directora do Imelga, Noemí, efectivamente é moi boa a tarefa de formar as persoas que están na franxa de idade das universidades, entre eses 17, 18 anos, 23, 24, dependendo das titulacións, fomentar esa formación en loita contra a violencia sexual. Ben, teño que dicir tamén que eu estou ao cargo da Oficina de Igualdade de Xénero e estarei ata o día de mañán, día no que toma posesión unha muller como nova reitora da Universidade de Santiago de Compostela. Mañán vai ser un día de festa para o feminismo en xeral e tamén en particular para o feminismo galego universitario, polo tanto, estamos de festa, non? Haberá unha nova persoa ao fronte da Oficina de Igualdade de Xénero e eu, pola miña parte, o que querería sería pedir ás nosas compañeiras da Universidade de Vigo e da Universidade da Coruña que lle facilitaran a tarefa do mesmo xeito que me facilitaron a min neste ano e medio ao fronte da Oficina de Igualdade de Xénero. Sei que vai a ser así e que tanto elas terán moita sorte coa nova responsable como eu espero que esa actividade en rede seguro que vai a seguir e a nova responsable tamén tendrá moita sorte como a tiven eu. Ben, a persoa que teño que presentar para a ponencia está ao fronte dun centro de crise, o Centro de Crise 24 Horas de Santiago de Compostela, e tamén unha das medidas que establece o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero a de crear estes centros de crise. En Galicia hai 5. Teño que dicir tamén que dende o minuto 1, eu creo que os centros de crise, os 5 centros de crise de Galicia puxéronse en marcha en decembro de 2024. Naquel momento empezou a tarefa Inés, agora está ao fronte do Centro de Crise 24 Horas de Santiago de Compostela, agora está felizmente de baixa de maternidade e continúa a súa tarefa Mariana Novo. Quero dicir que, dende o minuto 1, a coordinación e o traballo tamén en rede co Centro de Crise 24 Horas e a Oficina de Igualdade de Xénero foi totalmente, estupendo. Non só porque entendo que é un luxo contar con estes centros de crise, estamos falando dunha atención 24 horas, 7 días a semana, 365 días ao ano, que ofrece non só asesoría xurídica, senón tamén apoio psicolóxico, tanto para a vítima como as persoas que están ao redor no entorno familiar da víctima e, por tanto, efectivamente, esa coordinación, ese traballo conxunto coa Universidade, neste caso de Santiago de Compostela, é moi necesario. Eu creo que sería desexable que continuase na mesma senda. Teño que dicir tamén que na Universidade de Santiago de Compostela, no ano 2024, en outubro de 2024, renovamos o protocolo de actuación, incluindo entre as violencias sexuais tamén as agresións sexuais. Digamos que foi o froito dun protocolo que se elaborou na Facultade de Dereito, nun proxecto de investigación que tamén no seu momento financiou a Oficina de Igualdade de Xénero, en o que eu estaba ao fronte, e teñamos moito interese en
incorporar estas medidas fronte ás agresións sexuais e tamén unha serie de indicacións concretas para informar as víctimas de que se debe facer e que non se debe facer no caso de que sexas víctima de violencia de xénero ou que esteas acompañando unha víctima de violencia de xénero. Indicacións moi sinxelas sobre pois non podo ducharme, non podo ouriñar, teño que recoller a miña roupa e metela nunha bolsa de cartón, nunca de plástico, toda unha serie de indicacións, digo, non só para preparar esa denuncia, no caso de que se queira interpoñer, senón tamén para detectar, eso tamén se inclúen esas indicacións, detectar supostos de sumisión química, non só por parte da vítima, senón tamén por parte de quen estea acompañando, un pouco o que dicía tamén Noemí, de esa contorna de como podo detectar eu cando unha amiga está sendo obxeto ou está sufrindo unha sumisión química. Esas indicacións non forman parte do protocolo porque o Servicio de Medicina Legal daqui da Universidade de Santiago indicábanos que era mellor que estiveran aparte para poder ir actualizándoos de acordo coas novidades que se introduzan na medicina legal, pero nas formacións que facemos do protocolo fronte ás agresións sexuais inclúense tamén estas indicacións. Temos unha guía breve con estas indicacións que eu creo que son moi importantes, a pesar de que esta franxa de idade entre 18 e 24 son a xeración que está hiperconectada, hiperinformada por redes e por internet. Esta formación comprobamos que sí é necesaria, que hai un déficit de formación neste sentido. Ben, Mariana Novo, a pesar da súa xuventude, xa vedes que é moi xoven, parece o é, pero a pesar da súa xuventude ten unha amplia formación, graduada en Ciencias Políticas e da Administración na USC, graduada tamén en Dereito pola Universidade Internacional da Rioja, donde fixo tamén o seu máster en Avogacía, é abogada en exercicio, e tamén presta servicios nunha quenda de oficio, que é unha quenda específica en violencia de xénero, que eu creo que tamén atende violencia sexual, corríxame que se me equivoco, sí, co cual, digamos que para este cargo de coordinadora do Centro de Crise 24 Horas de Santiago de Compostela, tamén asesora xurídica, a asesoría xurídica leva tamén a coordinación da oficina, digo que mostra unha formación e unha preparación de sobra. É abogada en exercicio en Ribeira e estou segura de que todo o que nos conte sobre a súa experiencia, que ten que ser, seguro que xa dilatada, os centros de crise 24 horas, digamos que eu teño unha pequena dúbida de que non vayan a morrer de éxito, porque efectivamente é un servizo que está tendo moito traballo. Ela non lo aclarará logo. Moitísima sorte no teu traballo futuro e cando queiras podes empezar. Moitas grazas. Bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias, Sonia, pola presentación. Darvos as gracias sobre todo á Oficina de Igualdade por pola invitación a participar nestas xornadas tan enriquecedoras. Sin máis dilación, eu vou a comezar xa coa miña intervención. Vou a compartir unha presentación. A ver se nos deixa. Non sei se xa a podedes ver. Non, ainda non. Pero estás compartindo, sí, non? Agora? Sí, agora sí. Vale, perfecto. Estamos vendo o teu escritorio, Mariana? Vale, non pasaría nada. Vale. Pero non vemos a presentación, non sei se tes abertas. Non vendes a presentación? No, vale. no. Entonces, a ver, vamos a ver. Se a abres no teu escritorio deberíamos poder vela, porque vas a proxectar o que ti vexas, o vamos a ver nós.
Vamos a ver. Vale, ahora... Sí, espera, va con un poco de retraso, pero... Sí, ahora Ahí, sí, ahora ahí sí, está perfecto. Vale, vale, perfecto. Vale, pues nada, bueno, antes de nada mencionar que os centros de crise 24 horas dependen directamente da Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero da Consellería de Política Social e Igualdade. Como ben comentaba xa anteriormente Sonia na presentación, estes centros de crise nacen un pouquiño a raíz dun marco normativo estatal. Estes centros de crise nacen a raíz do recollido na Lei Orgánica 1/2024 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero e da Lei Orgánica de 2022 de garantía integral de liberdade sexual. A nivel autonómico, estes centros de crise nacen a raíz do recolleito na Lei 11/2027 galega para a protección e tratamento integral de violencia de xénero. Como ben xa comentaron anteriormente, en Galicia hai 5 agora mesmo comenzaron a súa andadura en decembro do 2024. Nestos centros de crise trátase todo tipo de violencias sexuais. Como ben recolle a normativa, dentro de violencias sexuais podemos entender calqueira acto de naturaleza sexual non consentido, incluindo o ámbito digital. En todo caso, teñen cabida dentro destes tipos de violencias sexuais a mutilación xenital femenina, o matrimonio forzado, o acoso con connotación sexual e a trata con fins de explotación sexual, as violencias sexuais cometidas no ámbito digital que comprende a difusión de actos de violencia sexual, pornografía non consentida e infantil, e, en todo caso, a extorsión sexual a través de medios tecnolóxicos. Esta lei é de aplicación a mulleres, nenos e nenas víctimas de violencia de xénero en España, con independencia da súa nacionalidade e da súa situación administrativa, ou tamén aqueles que teñan lugar no estranxeiro sempre que sexa de nacionalidade española. Que son estes centros de crise? Bueno, pois estes centros de crise, como xa ben se comentou anteriormente durante a intervención de Sonia, son uns recursos especializados en violencia sexual que están abertos 24 horas os 365 días do ano e neles prestamos atención tanto xurídica como psicolóxica e como social. Cada centro de crise conta cun equipo de profesionais que está formado por 3 psicólogas, 2 traballadoras sociais, unha asesora xurídica, que neste caso sería eu, e un auxiliar administrativo. Hai 5 en Galicia, un en Santiago de Compostela, un en Ferrol, outro en Vigo, outro en Ourense, outro en Lugo. Estamos situados normalmente ou ben nos centros hospitalarios ou nas súas inmediacións. Por exemplo, no caso de Santiago de Compostela non estamos directamente dentro do hospital, pero sí que estamos no entorno hospitalario situados en frente ao Hospital Gil Casares. Bueno, desde aquí, dende o centro de crise, como ben vos comentaba, prestas unha atención ás 24 horas, a asistencia que se presta, digamos que nos recibimos as persoas a través de derivacións de outros centros, de números de teléfono como 016, das oficinas de atención a víctimas, recibimos tamén derivacións dos CIMS, polo que sexa, durante unha intervención detectan que esa persoa non está no recurso axeitado, que non é unha violencia de xénero, sino unha violencia sexual, entonces eles fanos a derivación aquí ao centro. Podes acudir, como ben decía, por iniciativa propia ou podes acudir tamén derivado destes outros recursos. Quenes son as persoas usuarias do centro? A quen atendemos? Para quen estamos aquí as 24 horas? Pois o noso servizo está focalizado en atender a mulleres maiores de 15 anos, independentemente de cal sexa a súa situación administrativa, que viviran un intento ou unha situación de violencia sexual. Recientemente ou no pasado, e tamén prestamos atención a familiares que o precisen. Como xa vos comentaba, prestamos tamén asesoramento, ademais de asesoramento xurídico,
un servicio de psicoloxía, temos 3 profesionais maravillosas que se encargan de facer un acompañamento tanto ás víctimas como aos seus familiares que moitas veces o precisan, porque están inmersas no procedimento judicial con todo o que isto acarrea, ou porque eles tamén necesitan ferramentas para conseguir abordar a situación que está vivindo esta familiar, non? Vamos a ver, vamos a continuar aquí con a presentación. Bueno, recentemente estamos tamén poñendo a andar o tema da acreditación de víctima de violencia sexual. Esta acreditación recóllese no artigo 37 da Lei Orgánica 10/2022, que é a Lei do solo sí e sí, e tamén aparece recollida na resolución de decembro de 2025 da Secretaría de Estado de Igualdade para a erradicación da violencia contra as mulleres. Esta acreditación ten eficacia en todo o territorio do Estado e ten unha vixencia de 5 anos. Esta acreditación, a igual que a acreditación que existía xa por ser víctima de violencia de xénero, o que permite é un título, bueno, un título administrativo que o que se trata é de que acreditar de que esa persoa, esa muller, foi víctima de delitos de carácter sexual. Para iso, o que se fai desde aquí, dentro do centro, concretamente, nós somos un organismo informante, non temos a capacidade de emitir dita acreditación, pero o que si facemos é informar ao órgano administrativo competente que se encarga de emitir esta acreditación de que existe esta situación, de que factores de vulnerabilidade existen no procedimento desta persoa, si existe un procedimento judicial ou non, damos unha serie de pinceladas á administración nas que lle indicamos por que nos consideramos que é víctima deste delito de violencia sexual para que eles poidan emitir deste xeito a certificación acreditándose fundamentándose, no que nos lle informamos dende aquí. Para iso, para informar, o que necesitamos é que a persoa víctima de violencia teña unha andadura no noso servicio. É dicir, non fai falta que exista unha denuncia, ningún procedimento judicial para obter dita acreditación. O que si necesitamos nós é coñecer en profundidade a realidade dos feitos para poder ampararnos e decir que realmente existe esta situación. Esta acreditación dá lugar a unha serie de dereitos que se recollen na lei e que aquí vos relato. Como ben poñemos aquí, a acreditación é un título de carácter administrativo das situacións de violencia sexuais e poderá ser solicitada polas mulleres, nenos e nenas e adolescentes en tanto víctimas principais de todas as formas de violencia sexual, víctimas que non presenten denuncia, víctimas respecto das cales do procedimento judicial fose arquivado ou sobreseído, víctimas que interpuxesen denuncia e o procedimento penal estea en trámite, víctimas con sentenza condenatoria firme ou pena xa extinguidas por calquera causa, sempre que transcorrese o prazo de 5 anos a contar do día seguinte da súa notificación, víctimas as que se denegase a orden de protección ou a adopción de medidas cautelares ou quedasen inactivas, cando existan antecedentes de denuncia ou retirada desta, excepcionalmente, a acreditación administrativa tamén se poderá emitir no suposto de que exista un título de carácter judicial ou informe do Ministerio Fiscal cando os feitos probados da sentenza conteñan extremos especialmente sensibles para a intimidade da víctima. O feito de que a víctima, como xa vos comentaba, o feito de que a víctima careza dun título de carácter judicial non impedirá en ningún caso a acreditación de carácter administrativo. Xa vos comentaba que existen outras formas de obter dita acreditación. Índonos un pouquiño aos servizos que se prestan desde aquí dentro do centro, comentábamos que prestamos asistencia xurídica, orientamos a víctima sobre a posibilidade de denunciar, explicamos en profundidade como é o procedimento xudicial, acompañamos tamén as víctimas moitas veces a interpoñer a denuncia,
facemos acompañamento tamén moitas veces durante a exploración forense no hospital. Como xa comentaba na primeira ponencia, Noemí, existe un protocolo de actuación cando se detecta que hai algún indicio de agresión, de delito de carácter sexual. Dende o propio hospital xa nos chaman, moitas veces acudimos para facer xa un acompañamento durante a intervención dos médicos forenses ou durante a exploración. Temos tamén unha intervención psicolóxica. Comentábamos que temos un equipo formado por 3 psicólogas que prestan un asesoramento en profundidade, están especializadas nestes delitos de violencia sexual. Bueno, as atencións suelen ser presenciais aquí no centro con elas, pero é verdade que en algunha situación excepcional se poden realizar por videoconferencia. Vale? Non é obrigatorio que veñan aquí, moitas veces porque por tema de recursos, hai un desplazamento e demais. Entón, bueno, en moitas ocasións, como medida excepcional, podese facer por vídeo. Temos tamén 2 traballadoras sociais que orientan as víctimas, pois moitas veces cando están en situacións de vulnerabilidade, axúdanlle a crear un currículum, axúdanlle a búsqueda de recursos, de prestacións ás que poden acceder. Digamos que a víctima, unha vez que acude aquí ao centro, ten como esas necesidades cobertas, o apoio psicolóxico que é fundamental moitas veces para que se decidan a denunciar, para que consigan abordar esa situación que acaban de vivir, pois, dun xeito acompañadas, bueno, que teñan unha estabilidade nese momento, pois, que teñan un sostén. Bueno, dende aquí do centro eso realízase con elas. Dende aquí do centro tamén se realizan uns talleres de sensibilización e divulgación nos institutos. De feito, en concreto, onte leváronse a cabo uns destes talleres para o alumnado de cuarto de ESO no Instituto de Ribeira. Bueno, logo despois tamén se realizan coas víctimas aquí uns talleres internos para crear rede entre elas. As psicólogas crean uns talleres nos que dende o mellor aos gustos e as preferencias de cada unha delas, organizan talleres coas víctimas para que despois entre elas se coñezan. Moitas están solas e, bueno, a partir de aí crean rede e demais. Isto tamén é para elas moitas veces importante, porque, bueno, buscar apoio en puntos donde non hai, non? Como comentábamos anteriormente, en Galicia temos agora mesmo 5 centros de crise, en Ourense, en Ferrol, en Santiago de Compostela, en Vigo e Lugo. Bueno, por aquí deixamos un pouquiño as formas de contacto con cada un deles. Nós temos os teléfonos disponibles 24 horas. Podedes contactar tamén por correo electrónico ou mesmo de xeito presencial aquí no centro. Vale? Estamos, xa vos digo, 24 horas dispostas a atendervos cando precisedes. Bueno, sen máis, ata aquí a miña intervención sobre os centros de crise e o que nos abordamos dende aquí. Deixo-vos un ratiño para que preguntedes dúbidas e demais, que ao final é a parte máis enriquecedora das xornadas e onde vos podo asesorar un poquinho máis en concreto sobre as dúbidas que teñades. Moitas gracias. Moitas gracias, Mariana. Agradecemos a túa intervención, a información que é moi necesaria que coñeza toda a comunidade universitaria sobre o papel que tedes os centros de crises en atención ás víctimas e o que podedes facer. Solo para unha... Mira, xa temos iba a facer unha pregunta para mentras se animaba a xente, pero como xa temos unha pregunta e vamos mal de tempo, mira, Laura do Campo nos pregunta, comentaches que a atención do centro de crises é para mulleres maiores de 15 anos. No caso de nenas menores de esa idade, cal sería o recurso axeitado? Únicamente disporían da atención hospitalaria? No. Mira, nos o que facemos, que xa nos ten pasado en algunha ocasión, a nos avísanos dende o hospital, o mellor, chegamos ali e vemos que a víctima é menor.
Claro, nós aí non podemos prestar unha intervención porque, claro, non é o recurso axeitado. Que pasa? Que nós o que facemos é recollemos os datos e facemos unha derivación ao recurso axeitado. Pois hai outros medios, como por exemplo Meniños, que prestan este apoio cando as vítimas son menores. Entón, nós facemos a derivación e despois en Meniños quen se encarga de prestarlle o asesoramento e o apoio. Nos, unha vez que temos coñecemento, facemos a derivación, pero non podemos atendelas. Moi ben, moitas grazas. Eva Jiménez pregunta se o persoal dos centros de crises é propio da Consellería. Bueno, isto é unha pregunta un pouco en termos laborais que, bueno, preferiría case non responder. Bueno, pues nada, deixámoslo aí. E despois, Ana Costas fai unha pregunta sobre as violencias xeradas pola IA, non? Este tipo de violencias, cando empregan a tua imaxe, por exemplo, para facer pues, que se chama un deepfakes, ¿no? Un desnudo ou un vídeo de carácter sexual, isto estaría recollido dentro das violencias sexuais que tratades. Sí, igual que os delitos pues, que se cometen a través de internet, non? Estaría un pouco aí metido. A verdade é que, bueno, co tema de internet hai, bueno, como un caixón desastre, non? Poderos aparecer aí delitos de todo tipo, pero sí estarían aí englobadas. Sí, a última ponencia que é da compañeira Elisa García Mingo vai un pouco sobre eso, a ver se nos esclarece todo este mundo da IA e da violencia sexual. Moitísimas gracias, Mariana. Vamos a pasar entonces á seguinte ponente. Moitas gracias.